Ola, bos días. Chámome Mari Carmen e son a nai dunha persoa con TEA de 34 anos que vivimos en un barrio de Santiago. Que problemas encontramos a hora de accesibilidade para as persoas con TEA como Carlos? Bueno, unha das que menos lle gustan son as grandes colas para pagar ou para acceder a calquer servicio. Donde hai moita xente, a Carlos pone moi nervioso. Outra cousa que lle afecta tamén é o ruído. Procuramos que sean zonas onde non haxa un excesivo ruído, porque iso tamén altera moito, pone máis nervioso. Eu sempre penso nos comercios donde teñen vestuarios. Onde teñen vestuarios, a veces baste peleando para que sean un pelín máis amplios a poder ser e que non estén cheos de caixas. A veces eles ter que desnudarse ou ter que complicarnos moitísimo a vida porque suelen ser moi pequenos e incluso moi pouco cuidados, é dicir, suelen haber moitas cousas ali, iso non axuda. Que me gustaría encontrar a la hora de llegar a un comercio pequeño? Pues me gustaría que el personal estuviera bien identificado, que al dirigirse a Carlos sean con frases cortas y muy directas. Eso a Carlos le ayuda mucho. Eso y darle un poquito de tiempo a la hora de pagar o de preguntar, sin presionarlo, es una de las características que más le ayuda a mi hijo a la hora de hacer sus recados.